O que vemos é que o Partido Popular lle estorba o coidado das persoas maiores porque o considera un lastre en lugar de velo como que é un dereito fundamental. Aquí vemos a vellez convertida nun negocio e cada vez que a vellez se convirte nun negocio pasan cousas tan graves como as que estamos vendo nas residencias con exemplos que todos e todas coñecemos. Que medidas propoñemos desde o BNG? Pois a primeira é que se incremente de maneira urxente e inmediata o financiamento da Xunta de Galiza o servizo de axuda no fogar. Concretamente, emendamos os orzamentos do ano que ven para que se incremente en 15 millóns de euros a partida do SAF. A nosa segunda proposta é que para prestar un servicio igualitario e de calidade a toda a poboación viva onde viva, a Xunta de Galiza ten que asumir a xestión deste servizo. E, por último, nós, desde logo, tamén creemos que hai que facer un cambio de modelo. Por iso, desde o BNG, propoñemos crear un servizo galego de benestar para que nos entendamos un Sergas social que estea concebido como unha rede pública de coidados.